Mentres outros concellos da contorna, como a Pobra e Ribeira, presumen de praias caninas, Boiro carece aínda dunha zona de areal habilitada para uso e desfrute das mascotas. Así o denuncia Duna Toker, unha creadora de contido con máis de 1,5 millón de seguidores. A pesar dos encontros mantidos con responsables municipais nos que asegura se comprometeron a habilitala canto antes, non se teñen producido avances ata o momento, escudándose no que cualifica de mentiras e pretextos. Sí, que ten a lei de costas encima, eso é mentira, que ten que presentar no pleno, iba a presentar un proxecto, pero que a oposición se iba a opoñer, a oposición ninguén se vai a opoñer, ningún, todos están de acordo, incluso a oposición quere que declare un trociño dunha playa canina en cada pueblo do concello, o sea, en Campo de Cruz, Abanqueiro, Cespón, Barraña e Escarabote. A outra excusa foi eso, o tema da píllara, que además dixo nun artículo de prensa anteriormente meu, que hai presencia da píllara. Se hai presencia da píllara, que me explique por que pasa maquinaria pesada pola playa, se supuestamente hai píllara, non, isto está prohibido por lei. Por iso eu insto tanto a Xunta de Galicia, a Lei de Costas e a Seprona que veñan a investigar, porque isto é un delito medioambiental. El dixo claramente que quería declarar unha playa canina entre o río Obreiro e o Molle de Chouza, que é onde estamos. Además é unha zona que non limpa. E aínda que sea canina ou sea de humanos, unha playa ten que estar limpa. E iso sí que che obliga a Lei de Costas. Aí sí que se ten que meter a Lei de Costas. A influencer insiste en que non é a única veciña que demanda este servizo, posto que ten constancia de outras solicitudes similares acompañadas de campañas de recollida de sinaturas. Ela mesma vende poñer en marcha unha campaña en change.org. A min díxome a última reunión que tuve con el no mes de febreiro que iba a propoñer 2 playas caninas en Boiro. Non me quixo dicir cales son porque sabe que todos os que dos de Boiro queremos en Barraña, e ao final non declarou nada, nin propuxo nada, nin presentou nada no pleno. Nada, non só me minta a min, estaría mentindo a todo un pueblo. A parte hai mínimo 3 personas que falei con elas que entregaron hasta en 3 ocasións firmas no Concello. Hai máis de 6.000 firmas entregadas. A oposición ninguén sabe desas firmas. Por que esas personas non recibiron contestación do Concello? Eu abrí unha campaña en Change.org, eu estou recollendo firmas nas redes sociales, no Facebook Duna Toker, todo o que queira firmar, que firme. A espera de que o Concello atenda a súa petición, a batalla está servida en redes sociais, onde Duna Toker publica vídeos satíricos co obxectivo de que a súa reivindicación se faga viral.